o Club Natural Sport está a desenvolver diferentes actividades para festexar o seu 30 aniversario. En este marco, ven de impulsar esta camiñada con fins solidarios na que colaboran o Concello e diferentes entidades do municipio. Todas invitan a veciñanza a camiñar o domingo 29 de marzo dende o cruceiro de Teira en favor de Safe and Angel e Callejeros Barbanza. Todo o que se recade vai a estar destinado para as dúas asociacións, tanto Callejeros Barbanza, que se dedica ao cuidado dos gatos urbanos, como Safe and Angel, que leva a perrera municipal, que sí que realmente é unha causa loable e resaltable, porque sí necesitan medios, sí necesitan alimentos, e sí queremos colaborar desde todo este mare magnum de asociacións para poder botarlles un cabo. Convidar a todo o mundo a que participe, non solamente da andaina, sino da festa que teremos despois, e que espero que estas dúas asociacións podan salir gratamente satisfeitas. A día de hoxe temos sobre 60 inscritos, aínda que sabemos que a xente está agardando aos últimos días por a cuestión do tempo, que, esperemos que nos bote o de aí arriba unha man e poda haber boa temperatura e boas condicións. As inscricións están abertas na web galitiming.com ata o 26 de marzo e teñen un custe de 5 euros por participante, todo en beneficio das protectoras de animais. A andaina terá diferentes estancias amoldables aos participantes e nela percorrerase co Rubedo. Sendeiro que máis ou menos cun terreno bastante chan, a non ser aquí ao principio que se bordea o Monte Facho, e isto nos permite que, situándonos aquí en Teira, pois poden vir xente que non está acostumbrada a andar, porque no quilómetro 2,5 estamos a menos de 500 metros de aquí de Teira, co cal se podría facer solo 3 kilómetros. Un pouquiño máis adiante, no quilómetro 3,5, temos outro novo ramal que nos achegaría a Teira, que sería facer unha ruta de 4 kilómetros, e a partir de aí, xa nos dirixiríamos hasta o Faro de Corrubedo e continuaríamos por o ahora xa bastante transitado camiño da Orixen, que nos levaría pois desde Corrubedo hasta o porto de Corrubedo, hasta o Pobo. Ás 9:30 da mañá arrancará a ruta Cabalar, 15 minutos despois será a quenda da Canina e ás 10 sairá a andaina. Agradecemento, sabendo que os cartos, os fondos recaudados por esta andaina solidaria serán entregados íntegros a Callejeros Barbanza e Safe and Angel, as dúas asociacións que temos protectoras de animais no noso concello, das cales só podemos estar agradecidos polo bo traballo que están a facer. Desde a Consellería de Bienestar Animal, nada máis que darlles gracias e seguir animándos a que sigan traballando así. A etapa esta constará de unha ruta ecuestre, primeira ruta ecuestre desde Teira, ruta canina e unha ruta de unha andaina, na cal saliremos en diferentes horarios para non molestarnos ou interrumpirnos os cabalos, cos cans e coa xente que vai a pé. Tamén colaboran nesta cita solidaria a Concellería de Medio Ambiente ribeirense. Estamos super agradecidos con esta iniciativa. Queremos recordar que non só vai ser un acto solidario con esta andaina, senón tamén temos que valorar o noso medio ambiente, paisaxe, solidarizarnos con todo este medio natural. E con este recorrido que faremos por Corrubedo, unha circular de uns 8 ou 10 kilómetros, valoraremos e respetaremos con nosos valores todo este entorno que temos tan maravilloso. Sacha Camiños, atletas caninos, a Asociación Vivir en Corrubedo, as Garridiñas, Silva Arbeira e Mariscos Bomar, que ofrecerá a paella solidaria que terá un custe de 5 euros a ración, colaboran tamén con esta cita solidaria. A Camelia volve ser protagonista na Pobra do Caramiñal coa cuarta exposición de camelias, un evento que mestura natureza, historia e reivindicación social. A cuarta exposición de camelias da Pobra do Caramiñal xa se presentou cun acto inaugural marcado pola divulgación e a posta en valor desta flor tan representativa de Galicia. A mostra poderá visitarse esta fin de semana na